Mira, sexa como sexa, eu teño clarísimo que o problema sempre é o colchón, que En é o que serio? sempre é o colchón, Nin non a sei que almohada pasa. nin nada, o colchón. O colchón, hai que escoller un bo colchón e acábanse todos os problemas, durmas só, acompañado, con 12, bueno, tanto non. Ai, bueno, botamos xa por fora. Alba, estás aí co colchón xa tremendo, entón contanos cal é o que hai que mercar para dormir de maravilla. Así é, Rocío, é que claro, este xesto que estou facendo eu agora, cantas veces o fixemos e nos dixeron este é maravilloso, ten resortes, ten espuma, pero non sabemos o que é realmente iso. Entón, hoxe metímonos nunha fábrica de colchóns para ver que levan estos por aquí. Alberto, vemos por aquí todos os recheos, pasa. Vemos todos os recheos que temos de diferentes colchóns, isto por exemplo, que é? Sí, esto es espuma, son diferentes tipos de espuma, espuma perfilada, tenemos viscoelástica, otros tipos de espuma. Esto pueden ser las capas que llevaría tranquilamente un colchón con un núcleo de espuma y varias capas según la dureza y la firmeza, incluso pues que queramos que el aire pues Isto é para que circule. respire. Eso, para que o ar circule polo colchón. E mire, para que vexades en cámara, que me parece moi curioso, todos coñecemos o material viscoelástico, aí se para un poquichiño. Aquí non vemos marca, e aquí vemos que é mullido, Sí, é mullido, sí, fica aí a huella e adáptase moito máis ao corpo das persoas. Despois, outro dos materiais que adoitamos escoitar que teñen dentro os colchóns son os resortes, os muelles. Sí. Este calé, o actual, o antigo? Este é o muelle de toda a vida, é o muelle Bonel que chamamos. Este colchón, por exemplo, está fabricado no muelle Bonel, é o muelle de toda a vida. Para entendernos, este sería o típico que decimos ai, como se me está clavando o muelle na espalda. Claro, é que se non cambias o colchón cada 10 anos, podes tener ese tipo de problemas. Sí. Pero véndese agora mesmo este ou xa imos máis a viscoelásticos, espuma? As espumas é o que máis se vende, pero tamén temos unha nova tecnología, un novo tipo de muelle, que é o muelle ensacado, que aquí tendes unha maqueta. Isto é como o colchón sería por dentro, o núcleo, vale? Que cada un destes son muelles como estes, pero van ensacados de maneira individual. Que é o que faz isto? Que aquí o movimento dun corpo non move tanto. Pois, compañeiros, que me están dicindo que temos xa que marchar, e de feito imos aproveitar, pero antes de marchar queríamos comentar que nos fixeron un cariño aquí, que nos personalizaron un colchón co meu nome e co da casa, por suposto, da Televisión de Galicia, e que nos lo van a empaquetar xa para ir para casa, non? Porque ademais vai haber 1000 tipos de colchóns, pódense facer para nós. Facemos colchóns a medida, personalizámoslos. Víchedes, é que vos tiña que ensinar. Normal, xa que tiveron un detalle. Claro, normal, que maravilla, que detallazo. Pero lánzate, dame por Alba, lanzárseme a lleva mí. a casa, hora galega, porque manden colchóns que non estamos encantados, Bueno, Rocío...